A revista Folía homenaxea as traballadoras do téxtil de Boiro. O programa das festas do verán afonda no pasado do municipio como potencia do sector nos anos 60. Este venres comezan as festas do verán de Boiro e o sábado pola mañá o Centro Social de Boiro acolleu a presentación da revista Folía 2024. Nela homenaxease a todas as persoas que estiveron vencelladas ao téxtil no municipio. Nesta ocasión, as festas boinenses celebranse entre o 5 e o 10 de xullo e contan cunha ampla programación. Estamos intentando que as festas sean agradables para todo tipo de público, non solamente enfocadas a un público, senón o que queremos é que a xente maior poda disfrutar de algún tipo de orquesta. Normalmente o domingo lle dedicamos incluso a tarde do domingo aquí no Plaza do Centro Social con bandas tradicionais que se viña facendo antes o pasacalles non se fai, pero hai 2 concertiños aquí o domingo pola tarde. Na revista Folía detállase o programa completo dos festexos. O facemos desde o corazón e pensando en todas e todos os veciños de Boiro, porque as festas non son do Concello de Boiro, as festas son dos veciños e as veciñas de Boiro. E conta tamén con artigos de opinión e información dos comercios locais e este ano cun apartado destinado ao colectivo homenaxeado, o téxtil. Boiro foi unha potencia neste sector polos anos 60, época na que chegou a haber en activo 4 grandes fábricas de punto, Gealfer, Madó, Permist e Maperlán. O alcalde do municipio, José Ramón Romero, destacou que Boiro sempre foi un motor industrial e emprendedor, idiosincrasia que afirma se mantén na actualidade e sitúa a localidade como un referente. Ademais do colectivo homenaxeado, esta edición da revista Folía recolle escritos de persoas que forman parte de Boiro e o programa completo das festas que arrancan o venres cunha ampla proposta de actividades para todos os públicos.